Monse Fajardo, vamos a empezar, é xornalista, escritora e investigadora no ámbito do feminismo, da memoria histórica. Xa se falou do seu traballo hoxe ao longo do día, do seu traballo como autora, do seu traballo dentro da mediación na memoria. De 2013 a 2021 coordinou o equipo de programa de memoria das mulleres, do que tamén falamos pola mañá coas actividades, promovido pola Concellería de Patrimonio Histórico do Concello de Pontevedra. De 2021 a 2023 foi técnica de memoria histórica da Deputación de Pontevedra, do que tamén estivemos falando de moitos materiais que saíron, moitas iniciativas, algunhas delas, xa falamos delas, algúns dos libros que se publicaron, das iniciativas están ao voso dispor, polo menos para poder velos. Como a Corda, ou se fose hoxe, outros libros que ela escribiu do que podedes tirar bo partido dentro das aulas son as biografías que fixo de María Victoria Moreno, O escalón de Ulises, ou de Virxinia Pereira, A vida incerta, ou os seus dous máis recentes traballos, onde habita a tolemia, Premio Xélic, do Concello de Santiago, un ensaio que visibiliza a enfermidade mental e a represión institucional contra as mulleres psiquiatrizadas. É unha exposición itinerante que vai seguir, temos a sorte de que vai volver retomar, a volver vivir, a volver circular polos concellos galegos. Unha mágoa porque, bueno, tivo unha vida breve, pero agardamos que agora mesmo siga circulando. E desta exposición, unha exposición moi ampla, con moitísimo material, moitísimo traballo, moitísima documentación. Temos a sorte tamén de que se puido facer un traballo didáctico moi interesante, feito con dous enfoques, para primaria e para secundaria, que se foron responsables dela dúas docentes de primaria como Bea Maceda, de secundaria como Eli Ríos, que tamén son escritoras. Non é hoxe o centro, pero tamén recomendarvos as súas obras que podedes ler nas aulas, desde Luns ou Marta e a Píntega de Eli, ou Lua e Ningures, ou Teranga de Bea Maceda. Deixo-vos con elas. Eli vai resumir un pouco o traballo da exposición, porque Bea non está, e moitísimas grazas. Temos un pequeno problema coa presentación que eu preparara, pero, bueno, temos imaxes da mostra, así que imos tirar. Antes de nada, quería agradecer, por un lado, a organización que me teña convidado a estas xornadas, e tamén pedir desculpas ás compañeiras que falaron pola mañá, porque, bueno, estou un pouco convalecente dunha pequena intervención e non puiden estar esta mañá. Non teño aínda moito folgo, preferín vir directamente para a tarde. Sinaladas, como decía Eva, foi unha exposición feita para a Deputación da Coruña, onde xa se explica no subtítulo, quisimos facer un percorrido pola loita das mulleres no século XX, e pon aí 100 anos de conquistas e represión. Era unha exposición encargada desde Memoria Histórica, pero nos parecía moi importante non poñer o foco só na represión padecida durante a dictadura, senón tamén na loita das mulleres. Si, pasoulles isto, foron rapadas, foron asasinadas, pero por que foron rapadas? Pois pasoulle todo isto porque estaban na procura de algúns dereitos, porque ás veces ou non se fala das mulleres, ou se fala das mulleres como suxeito pasivo, que padecen a represión como casi porque pasaban por ali. Entón, quixemos explicar tamén a loita das mulleres. É unha loita do século XX, decimos, pero empezamos o percorrido un poquinho antes, no agrarismo, na loita agraria, porque entendía que non se podía explicar todo o que chegou despois durante a dictadura, toda a loita das mulleres despois como movemento obreiro e así, si non explicábamos antes cal foi a súa postura no agrarismo. É unha exposición, como decía Eva, moi completa. É verdad que foi o traballo máis ambicioso que eu tiven que facer na miña vida, máis complexo, porque aparecen aí 540 mulleres, en casi 300 episodios, 300 cousas que contamos. Tedes aí un pouco 333 imaxes, e entón a miña obsesión un pouco era como organizo isto para que sexa moi fácil de consultar. Primeiro, porque ia ser unha exposición que ia estar na rúa e, polo tanto, non podíamos botar rollos moi amplos. E segundo, porque sempre houve esa intención de que fora unha exposición didáctica que servise como ferramenta nas aulas. E, despois xa falará Eli do traballo que fixeron ela e Bea a raíz de sinaladas coa unidade didáctica. Pero nos interesaba moitísimo que se pudiera traballar, e eu creo
que cada muller que aparece aí, as 540, podería ser obxeto dun traballo na clase de ampliar a biografía, porque aparece de maneira moi resumida, ou cada panel, de verdade, cada panel daría para unha exposición completa, non? Porque veredes agora que abordamos as temáticas de maneira como moi rápida. Entón, como queríamos sistematizar, ordear, eses 39 panéis están divididos de 3 en 3, no que nos chamábamos triángulos, e a primeira división básica e temática, pero logo tamén hai unha división como en 3 etapas, que sería desde finais do século XIX, desde a loita agraria ata o golpe de Estado, entre unha segunda fase que digamos que sería a época máis do conflicto, non? E despois, que sería o 36, a máis ou menos cando as forzas aliadas nos deixan fora de, digamos, a República, non? Abandonan a República, e tamén cando se produce a caída da guerrilla, e a partir de aí, despois dese momento de loita, se sería pois ata finais do século XX, e como participaron as mulleres na loita por recuperar a democracia, non? Se seguimos a anterior, Eva, vemos que está, bueno, que vos decía antes, un pouco en anterior a de xuntas, pero non revoltas, non se pode ir para atrás, hai xuntas e revoltas, perdón, que aí o que falamos é da participación das mulleres, como vos decía, nas revoltas agrarias, nas víctimas de Oseira, nas víctimas de Salcedo, nas víctimas de Nebra, as mulleres que perderon a vida nesas revoltas agrarias, non? Como as mulleres saíron a defender os dereitos e, sobre todo, como saíron a loitar, porque era, como decimos na exposición, unha loita contra o abuso de séculos, non? Contra o sistema caciquil, porque estaban xogando a fame das súas descendencias, das súas familias. E en ese primeiro triángulo que fala deso, da loita por eses dereitos, tamén temos na seguinte pantalla un pouco a implicación das mulleres no movemento obreiro. Vemos como as mulleres constitúen agrupacións sectoriais, en moitos casos mesmo agrupacións sectoriais femeninas, por exemplo, no sector do mar. Eu son de Arousa, había conserveiras, empacadoras, estibadoras, e vemos tamén como cando empezan a entrar os homes, era mellor unha asociación de mulleres de conserveiras, empeza a entrar o mecánico das máquinas e de repente xa lideran eles, non? Esas asociacións que estaban compostas o 95% por mulleres ou 99%, hai un home e é ese home o que lidera. E tamén vemos neste panel como empezan as movilizacións, por exemplo, as cigarreiras da Coruña, en contra da entrada desa maquinaria que entendían elas que lles ia quitar o traballo. Non me podo estender moito porque, bueno, temos media oriña escasa, pero estou vos dando así un par de pinceladas de cada imaxe. Na seguinte vemos xa como esa loita das mulleres ten graves consecuencias. Vemos mulleres asasinadas, aí está, por exemplo, Josefa Barreiro, ou vemos mulleres que estiveron detidas, como Dolores Blanco, non? Vemos un pouco como o custo que tivo para as mulleres implicarse nesa loita obreira. E o seguinte, e vemos tamén unha cousa que vos decía, non? Como as movilizacións das mulleres, por exemplo, das cigarreiras, que acababan de apoiar a folga dos fielatos, que eran homes, cando elas se poñen en folga, os homes non axudan. E non só iso, sino que cando chega a República, que é verdade que é unha época de moitísimo avance nos dereitos femininos, tamén hai legislacións que din para que os homes non teñan tanto desemprego, imos a impedir a entrada do traballo das mulleres en determinados traballos, ou imos a impedir que as mulleres accedan a postos de responsabilidade mellor pagados para que os homes non se sintan que consideraban os homes que eran competencia desleal. Isto vai ser unha constante, non? Sempre nós temos que loitar contra a historia, contra a ditadura e ás veces contra os nosos propios compañeiros. E algo que tamén sacamos na seguinte panel, que xa falamos un pouco das mulleres que foron pioneiras. En este caso, empezamos a falar das mulleres que foron pioneiras na militancia política. Empezamos a ver como se empezan a agrupar, a realizar tamén asociacións femininas, por exemplo, en Ferrol, que xa participaban nesas loitas agrarias, e vemos tamén cal é a postura de cada ideoloxía política, digamos. A dereita e a Igrexa tamén coa dereita, di, sí, as mulleres teñen que participar na vida política. Por que? Porque quería poñerlle freo ao movemento obreiro. Veremos despois na dictadura como as mulleres están neses actos, non? Esas agrupacións políticas femininas
da dereita católica neses actos de reposición do crucifixo. O sea, collen as mulleres para intentar frear esa incorporación da muller ao movimento obreiro, pero nada de igualdade cos homes. É dicir, as mulleres poden militar, pero non necesariamente teñen que ser deputadas, concelleiras, pa que? Eso xa facémolo nós. E despois, as agrupacións de corte marxista din que sí que as compañeras que estean, pero que non necesitamos unha xenda feminina, non necesitamos loitar polos dereitos da muller, porque xa cando se libera a clase obreira, xa quedan liberadas tamén as mulleres, cando sabemos que iso non foi así. E, por último, o Partido Galeguista sí que recoñece a igualdade entre homes e mulleres, constitúese, por exemplo, na Coruña, na agrupación feminina, pero cando se fai a asamblea para presentar a nova directiva, a nova asociación, fala un home, non listo bien, non fala ningunha muller na presentación das mulleres galeguistas tampouco. É dicir, en todos os lados cocen habas e nós sempre tivemos que loitar máis que os homes. Despois no panel anterior, no Te metas en política, falamos un pouco das mulleres xa que foron acadando cargos de responsabilidade. Sabedes que cando se produce a ditadura de Primo de Rivera empezan a votar as mulleres maiores de 23 anos que foran cabezas de familia agás as prostitutas, non que as mulleres prostituídas non entran, pero se tiñamos un home, un marido, ou vivíamos con o noso pai, tampouco podíamos votar, xa decidían eles por nós. O voto, como sabedes, universal feminino, aprobase durante a Segunda República, e aquí falamos un pouco, non, de, tamén con reticencias de algúns partidos, e vemos tamén que temos as primeiras alcaldesas, Concepción Pérez, a primeira alcaldesa en Portas, durante a ditadura, e despois, cando se produce o golpe de Estado, temos unha única alcaldesa, que é María Gómez, que está por aí arriba as fotos das dos, tanto de Concepción como de María, que era alcaldesa na Cañice, que despois é condenada a morte, que despois esa condena a morte é cambiada por anos de prisión. Vemos tamén como, xa empezamos a ver aquí tamén neste panel, como as mulleres pagan, vemos aí tamén a Isabel Ríos, vemos como as mulleres pagan con cadea, mesmo coa morte, non? A súa implicación na vida política, non? Nos en todos os triángulos, decimos as estructuras, facíamos que a seguinte, facíamos un guiño, ou deixábamos no seguinte panel, deixábamos sempre como un vértice que chamábamos nós, un dos paneis pequeniños que pechaban a estructura para unha historia que nos chamaba especialmente a atención, non? E aquí decidimos dar ya a Salud e a María, a Salud Torres e a María del Valle, que foron asasinadas xuntas, dúas mulleres que militaban políticamente. Hai unha historia moi bonita, porque vedes aí arriba, non se ve moi ben, pero vedes un anel que toda a Salud foi asesinada moi nova, pero todas os seus sobriños, as súas sobriñas e todas as persoas que chegaban detrás da familia construían sempre un anel de madera coa foto de Salud, non? Para que a memoria dela ficase para sempre. E tamén nos paneis había sempre, como vedes, un deseño de Belén así como moi, quixemos que fora así moi dinámico, e en todos os paneis hai unha frase de alguén, e aí recollemos un poema que a mí me parece moi chulo para traballar nas aulas, do fillo de María, que tamén foi asesinado, de Manuel, que dice, ahora non leo moi ben aquí, pero dice algo así como: los niños, señoritos, se comen vuestras manzanas si se las comen, porque tamén juegan con ellas a la pelota. É dicir, que me parece como un poema para explicar moi ben a loita de clase, non? É dicir, estáis pasando unha época que a rapazada pasaba moita fame, decía, vos pasades fame e os nenos comen as mazás que vos cultivades, e ademais non só comen, senón que lle andan a patadas con elas, non? E no seguinte triángulo, digamos, o que estudábamos era a escola, a chegada da muller á escola. Cando comeza o século XX, contamos aí, 9 de cada 10 nenas galegas eran analfabetas. Entón, aí empezan as escolas, falamos un pouco das escolas do ensino galego, falamos un pouco da institución libre de enseñanza, que xa se falou aquí tamén, do krausismo, non? Das escolas que se crean cos cartos que chegan da emigración, e como toda esa, da teima das mestras republicanas en que todos os nenos e todas as nenas foran a clase, independentemente dos cartos que houbera na casa, e como todo eso cambia cando chega ao franquismo. Eu creo que tamén é moi bo exemplo, non, para falar nas clases da dictadura,
o exemplo da escola, porque ás veces falamos ou se fala ou teñen a idea a rapazada de como dous bandos que se pelexaron, un gañou, non? Que uns tiñan uns ideas e outros outras, pero como se foran todo o mesmo. E eu creo que a escola reflicte moi ben que quería un bando, como querían un pouco limar a diferencia de clase a través da educación e como o franquismo non volveu a meter o crucifixio, volveu daulles igual que as nenas foran á escola ou non, porque nós estábamos destinadas, logo falaremos tamén diso brevemente, a ser nais esposas. Entón, creo que esa comparación da escola republicana da escola franquista, que tamén conta tamén Manolo Rivas na Linguas Bolboretas, é un bo exemplo. E no seguinte falamos xa de como as mulleres van entrando na universidade, non? Desde Concepción Arenal, que se ten que vestir de home, como sabedes, hasta importante que foi para moitas galegas a residencia de señoritas, porque tiñan que ir a Madrid a estudiar na universidade, e entón ali pois había moitas galegas que pasaron por ali, e despois como todo eso, todas as pioneiras, aí volve a sair María Barbeito, como todas as pioneiras foron perseguidas, e temos aí algunha frase de Pilar Primo de Rivera dicindo que non estaba nada bien ser unha niña empachada de cultura, non? E xa por último, neste triángulo, pois vemos como a represión, no 12, Eva, por fin, como a represión tamén afecta as mestras, non? Mestras asasinadas, como Mercedes Romero Abella ou como María Vázquez, que esa foto a mí me parece unhas fotos máis fermosas da memoria da Galiza, porque se ve aí a María Vázquez, a mestra de Miño, rodeada de todas as súas alumnas, é unha foto preciosa que anda por aí, se non vos la podo pasar eu. Esa muller asasinada, aparece con peitos, é un bo exemplo, máis tamén está Elvira Bao, que pasou, como sabedes, polo cárcere, mestras que foron rapadas tamén, Tuche Finadiós, afastadas das aulas, aí percorremos un pouco non toda a represión que pasaron as mestras. E no seguinte triángulo, digamos, na seguinte estrutura, falamos, tamén xa se falou aquí, falou tamén Cristina un pouco, das mulleres que foron pioneiras en ámbitos culturais, das irmandiñas, da presencia das mulleres no Seminario de Estudos Galegos, daquelas iniciativas que facía a República como as misións pedagóxicas para que non só as rapazadas, senón tamén as mulleres adultas puideran aprender a ler e escribir, non? Poderan ter acceso a libros. E na seguinte vemos xa como todo isto tamén desaparece co golpe de Estado, non? Vemos, por exemplo, a Emilia, que xa falou tamén Cris dela, non? Que foi o que sería agora Miss España, e que aproveitou esa posición dela para solicitar, por exemplo, que se levantasen embargos a xente do campo que recibira multas por as revoltas agrarias. O vemos aquí como ela falaba efectivamente dun equipo de hóquei de Pontevedra, onde está, por exemplo, Carmiña Echevarría, que era unha persoa, ademais de ser a irmá do gobernador civil de Vizcaya, era unha persoa moi comprometida coa República e foi rapada, ela e a súa irmán, non? Que eran xogadoras, aparece aí a foto de Carmiña Echeverría nun equipo de hóquei. Vedes aí un pouco varias, non? Desde as Irmas Salvajar, que tanto estudou Carme, que é violinista do mundo de teatro, vedes a Mariluz Morales, primeira xornalista. Fixemos así un repaso polas mulleres pioneiras en distintas visións da arte, e nese vértice seguinte, non? No 15, nese vértice que sempre dedicábamos a parar un pouco máis, porque como vedes son todo pinceladas para dar pistas, pero non podíamos afondar polo tamaño, non? Cando paramos algo máis, neste caso quixemos facer un guiño moi especial, porque, basicamente porque eu son super fan de Isaac, entón paramos nas mulleres na arte, e está ali Bruxa Mayo, por suposto, pero está sobre todo as mulleres de Isaac, tamén Lolita Díaz Baliño, malia a súa adhesión ao golpe, pero está Antonia Pardo, a nai de Isaac, que dá a tristura de atopar o cadáver do seu home, deixou de falar, morreu a pouco, non? Sin volver a recuperar a fala, e temos a frase do seu fillo contando esa circunstancia da súa nai. Temos a Mimina, que se fala de Isaac, pero a veces falamos de Sargadelos, onde que agora poderíamos ter un debate sobre o actual Sargadelos, corramos un tupido velo, pero os Sargadelos de verdad, o noso, aí a Mimina foi unha peza fundamental. Aí están, non? As mulleres, e tamén, que era unha exposición de mulleres, nun guiño e nunha homenaxe a Isaac, non? E no seguinte triángulo empezamos xa ata aquí. Falábamos un pouco da época anterior ao golpe de Estado, como as mulleres estaban empezando a traballar, e agora empezamos
un período que sería digamos, o período bélico. As mulleres que participaron no intento de parar o golpe, aí temos unha vítima galega o propio 14 de abril, Cándida Lago, de Moaña, que sae a celebrar a chegada da República, hai unha revolta e é asasinada, ata despois mulleres que foron asasinadas por participar nas barricadas, na propio, digamos, na propia lance das barricadas, ou pois mulleres que foron fusiladas a posteriori porque participaran nesa defensa, no caso de Amada, por exemplo, na defensa de Mugardos, no caso de Elvira Lodeiro, na defensa de Pontevedra. E no seguinte panel, avísame se me paso, no seguinte panel, pois vemos tamén como as mulleres, malia todo o que pasou, malia que xa empezaban os cadáveres a aparecer nas gabias, seguiron cando os golpistas tomaron xa Galiza, que sabedes que foi xa no propio xullo, pois seguiron resistindo de moitos xeitos, pois desde facendo boicots, por exemplo, nas fábricas, collían granadas, fábricas de granadas e lle poñían o HP as granadas, ou cantaban la Internacional na fábrica e hai multas a mulleres por cantar a Internacional, ou por cambiarlle a cancións patrióticas as letras para falar mal de Franco, desde esas cosas máis pequenas ata, pois intentar, no caso de Pontevedra, intentar tomar as armas en Marín, Asunción Vilas a Vidala, ou intentar axudar nas fuxidas, que logo tamén veremos un pouco, non? Ou sobre todo a resistencia de sobrevivir, non? Hai moitísimas mulleres multadas, detidas por facer extraperlo. E xa este triángulo, digamos, terminamos cunhas mulleres que decimos de armas tomar, porque son mulleres que participaron na fronte de batalla nas milicias galegas, ás veces como enfermeiras, ás veces directamente loitando, non? Aí vedes dos casos, Esperanza Rodríguez, Marciana Pimentel, mulleres que estiveron na fronte norte, como Angelina Fernández, ou Tilita Huete, que formaba parte do equipo de Largo Caballero na fronte de Madrid, non? Pois as mulleres vedes aí, ademais, esa foto encántame de Esperanza, porque está de miliciana vestida, non? No seguinte, despois deste un pouco tempo de primeira loita, pois eso, seguimos coas mulleres, que ese era o de antes, sí, que xa contei un pouco, nos boicots nas fábricas, como se tiveron que agochar algunhas os ser extraperlistas, e despois xa nos vamos ás mulleres que mantiveron a resistencia ao longo do tempo. Por exemplo, Consuelo Alonso é a única muller fusilada, logo hai algunha paseada ou asesinada durante a guerrilla, pero fusilada con condena, Consuelo Alonso en Lugo, porque ela vendía xornais, ela cada vez que tomaba un pobo avanzaban os republicanos, facía festa, cando era ao contrario, pois que falaba mal dos fascistas, entón foi fusilada por deslealtade ao novo réxime. O Isaura, que defendeu Isaura Pazo, saiu con unha escopeta cando foron alá polo seu home, Isinio Carracedo, ali da terra de Susana, que foi asasinado, e Isaura saiu con escopeta para intentar enfrentarse a eles. Estivo presa xunto a nai, a sogra, as veciñas, todas as que lle prestaran acubillo a Isinio Carracedo, no Deza. E despois Placeres Castellanos, que foi parte da resistencia francesa, e xa falastes moito de Mercedes Núñez, esa foto tamén é maravillosa, o libro de Carmen, que está prestado testemunha, Carcasón, que seguro que pronuncio fatal, contra os nazis. Despois contamos este panel, ás veces podemos pensar que así como os homes asasinados en Galicia ou no Estado foron asasinados polas súas ideas, pola súa militancia, a maioría das mulleres que foron asasinadas en Galicia foron asasinadas por ser solidarias. É dicir, houbo tamén, como miramos antes, a Amada por ideas, pero a maior parte das mulleres foron asasinadas por prestarlle acubillo a homes que estaban sendo perseguidos, non? Vemos a Evangelina Jasso, por exemplo, en Tui, a Pepa Becerra, en Lousame, hai moitos casos, non? Neste panel falamos un pouco diso, daquelas mulleres que foron asasinadas por prestar axuda a homes perseguidos. E no seguinte, empezamos xa a falar de como outro triángulo, digámoslo así, non? Outro período, e falamos un pouco do exilio e da xente que tivo que abandonar a terra
por fuxir da barbarie. A veces pensamos sempre no Winnipeg con grandes buques e moitas fugas a veces que foron ben por terra pola liña salvadora de Portugal. Aí vemos o Cubillo da Raya, non? Algunhas mulleres que pasaron por ali, ou tamén en pequenos buques, e a historia un pouco máis tráxica non é a de Carmen Agra, Miguel Agra, creo que exactamente, non? Que é a nai de Concha Nogueira, que foi asesinada, Carmen Miguel, verdad? Que foi asesinada cando intentaban sair dun buque, estaban na bodega, botaronlles agua fervendo, entón pegáronse un tiro, non? Para non sufrir as torturas. E logo, por exemplo, Emilia Machado, que estaba todo o tempo organizadora de saídas no buques e sargas, fixo varias, e xusto cando tiña que sacar a seu fillo, atopárono, a él matárono, e a ela foi encarcelada. Deste un pouco falamos das mulleres solidarias, de Isaura tamén, que axudou ao señor Afranio e a Josefa. E no seguinte xa falamos do exilio, pero dimos ese enfoque sobre o exilio un pouco da Galiza que puido ser, é dicir, como mulleres que terían feito moito pola terra tiveron que marchar ao exilio. Non temos aí a Jacinta Landa, unha historia maravillosa, ou se non sermos aí unha historia da súa irmán de Matilde Landa feita por Patricia Arias, que logo ela marchou ao exilio e logo fixo unha grabación con cantares daqui de Galicia para deixarlle a descendencia, e de Portugal, para deixarlo, e da Extremadura, para deixarlo a descendencia como legado, ou, Virxinia Pereira, a súa loita galeguista, e tamén falamos un pouco, aí se ve Mercedes Magdalena, como as mulleres marcharon ao exilio, a veces seguindo os homes, e alá, a pasar os rigores do exilio, tiveron que pasar os rigores de homes machistas e un pouco do machismo da sociedade, non? E este triángulo rematámoslo con unha cousa un tema que creo que tampouco é moi coñecido, que son as galegas que participaron en revolucións políticas noutros países. Temos a dúas mulleres, María Araújo e Jesús Prado, que participaron activamente na Revolución Cubana, vedes aí a Fidel dándolle unha medalla a María Araújo, e logo tamén temos a mulleres, por exemplo, Pepa Noia, que participaron na fundación das nais da Praza de Maio, non? Como ese digamos, xen de loita seguiu máis alá do exilio. E despois, xa como última parte deste segundo bloque, temos uns apartados dedicados á guerrilla, que eu creo que se todas as mulleres represaliadas merecen un recoñecemento, xa as guerrilleiras aínda máis, porque non é que non se falara delas, sino que se falaba delas como as putas dos rojos, as bandoleiras, non eran loitadoras pola democracia, sino que eran las concubinas de los guerrilleiros ou, directamente, unhas bandoleras, non? Hai mulleres como Marita Gallego que foron incluso dirixentes, ela da cuarta agrupación, dirixentes de agrupacións guerrilleiras, as irmás de Soulecín, moi coñecidas, Antonia e Chelo, e moitas mulleres que acabaron, eran parte dos enlaces do Servicio de Información Republicana, non sobreviviría a guerrilla sin mulleres, foron descubertas, tiveron que subir ao monte e acabaron sendo asasinadas, como esa foto de Celia que é moi impactante, estaba embarazada, matárona e a Guardia Civil fixo a foto e guardouna no expediente para demostrar que a asasinara, non? Hai fotos, algunhas xa non as puxemos porque eran demasiado macabras, Josefa Lúa co seu cadáver calcinado, un pouco a represión, e logo Enriqueta Otero que merecería unha exposición xa para ela sola. E no seguinte tamén falamos desa parte, desas mulleres que non chegaron a ser guerrilleiras, pero que estaban, que se chaban, guerrilleiras na chaira, que estaban facendo enlaces na vila, entón, mentras as outras tiñan polo menos armas, estas estaban ali convivindo cos gardas, levando malleiras continuas, e moitas veces incluso pasando un pouco, pasando pola cárcere con malleiras moitas veces, e incluso sendo asasinadas, colgadas nunha cedeira, ou, por exemplo, de Carme de Fervenza, que foi retida, era a compañeira dun guerrilleiro, enlace, foi retida, mantiveron durante meses retida e violaron sistemáticamente, deixaron embarazada das violacións, e cando xa estaba a punto de dar a luz, asasinaron a ela e a seu pequeno, non ou pequena. E logo, nese triángulo, fixemos unha cousa tamén especial para as desterradas, xa a finais dos anos 40, xa cando estaba un pouco a caída
a parte final da guerrilla, para deixalos totalmente sin ningún contacto. O que facían era mandar as galegas que estaban na guerrilla, o sea, que estaban facendo desde enlace, mandalas a outras zonas de Galicia, non? E hai un caso de unha nai que ten un neno con discapacidade, que o poñen noutra vila, entón ela vai a velo, cae na neve en Burgos e é asesinada, o sea, perdón, e morre, non? Ali na neve, e Luis Seoane fixolle un poema que tamén recollemos aí. Bueno, vou ir un pouco máis rápido, non? Porque xa estou... E agora, na última bloque, que vou a pasar así rápido, porque estou xa pasada de tempo, terminamos esa guerrilla, non? Estamos a mediados dos anos 40, como sabedes, as forzas aliadas abandonan a República, e entón estamos vendo que falaba un pouco antes Daniela, é dicir, aínda non son os primeiros anos, senón de toda a ditadura, e aínda despois do 75, da morte do ditador, aínda despois do 78, as mulleres, como veremos, tiveron que seguir loitando. Este panelo que falamos é do tipo de represión, de como os corpos das mulleres se utilizaban como campo de batalla, non? As rapas, as agresións sexuais, a obriga de inserir aceite de rícino, e en moitos casos, ademais, facíase en público. Por exemplo, nas mulleres de familia francés, facíase en público, en Brigida Muñiz, que era concellera en Boiro, cun señor que tocaba o tambor diante, ou cun señor que daba tiros ao arco, que toda a vila saíse a burlarse das mulleres rapadas, non? Ata facelas tolear. Víamos ali na esquina tamén a Coralia e a Maruxa, non? Ese outro, xa falou Eva, de outro estudo máis recente de como a represión levou a moitas a perder. E despois hai unha cousa curiosa, que a propia maternidade se utilizaba como castigo, ben porque te afastaban dos teus fillos, non? O caso de Urania Mella, por exemplo, é unha historia terrible, te afastaban dos teus fillos mentre ti estabas 10 anos no cárcere, ou as que eran pequenas, dicíanlles novas, 20 anos, 19, dicíanlles, van te caer 30 anos, cando salgas daqui xa non vas a ser fértil, non vas a ter fillos nunca. Hai moitas declaracións de tipo delas, non? De claro, te decían, acabouse a túa vida. E logo está o roubo de bebés, que tamén é unha realidade que iremos despois no patronato, que non daría tempo, non? En definitiva, individuos de dosa moral era unha frase que se parecía moito nos expedientes franquistas. Todas as mulleres teñamos xa un pouco como etiqueta de que éramos unas perdidas, non? Teñamos que ser, segundo o franquismo, ou nai, ou monxa, ou directamente que estar xa prostituídas, non? É dicir, non había outra opción, porque sí que é verdade que eles tiñan un concepto moi de nai e esposa para as mulleres, pero aboliron a prohibición da prostitución e non a recuperaron no 41 e non a recuperaron ata 56, porque estaban xa dicindo ya a ONU que era unha democracia chachi, pero realmente levantaron a prohibición da prostitución que tiña a Segunda República. E, bueno, aquí xa falou tamén todo non será pecado, non? A sexualidade feminina era sempre pecado, se perseguía as lesbianas, incluso se invisibilizaba, non se concebía que dúas mulleres, para que querían ter sexo, se o obxecto do sexo era ou ser nai ou satisfacer ao home, non? Entón, dúas mulleres tendo sexo era unha estupidez, e, bueno, tamén falamos aí un pouco da realidade trans, e xa, por último, falamos do patronato, que non é que dé para unha conferencia, deu para unhas xornadas en Compostela en novembro, houve todo un día de xornadas falando do patronato, que era unha institución onde a dictadura encarceraba as mulleres que non tiñan o seu canon moral, digámoslo así, non? A dictadura coa complicidade da Igrexa Católica, non? Que era a que levaba as chaves dos patronatos. As nenas que non cumplían as reglas morais que tiña a dictadura acababan encerradas en conventos. Nos podemos parar moito neste tema. E logo xa, a parte final, vamos no 34, nos quedan 3 panéis, xa estou rematando. O que reflectimos neste último triángulo era pois a participación das mulleres nas loitas que se deron aí no que se chama a transición, non? Para acadar a democracia. Porque, aunque vos conten que a transición a fixo Adolfo Suárez, Juan Carlos I e Fraga e Carrillón de Samán, sabemos que non, que foi loitada na rúa polo pobo e había moitas mulleres. Falamos, por exemplo, pois das militantes galeguistas en Madrid, aí temos a Pilar Allegue, falamos de agrupacións de como a cultura tamén pulou, non? Por esa recuperación da democracia, temos aí, por exemplo, Voces Ceibes, ou temos, por exemplo, a Berta, que foi, a Bea, perdón, Ríos, que foi quitarlle unha obra nunha exposición xa nos anos 60. E no seguinte falamos un pouco de como as mulleres participaron nese maio do 68 galego na Universidade no Peche en Farmacia, mulleres incluso que viñan do catolicismo, non? Como Camino Noia, por exemplo,
como foron perseguidas e como foron expedientadas por participar nesa revolta dos institutos. E tamén facemos un guiño un pouco á persecución da lingua. María Vitoria Moreno, que xa nos anos 80 quitaronlle o pasaporte por dar clases de galego en Vila García, a escritora María Vitoria Moreno, ou temos ali a Pepa Bahamonde, que tamén nos anos 80 foi separada da súa aula, suspendida de emprego e soldo por facer aulas en galego nos anos 80, e a Tareixa Navaza, que sabedes que no ano 84, pois levada ao ostracismo da televisión galega por ler o Sempre en Galiza na chegada dos restos de Castelao. O último xa idea é un pouco como as mulleres estiveron tamén no 72, tanto no marzo de 72 de Ferrol como no setembro de 72 de Vigo. Hubo mulleres procesadas, como Mela, procesadas polo Tribunal de Orden Público, galegas que foron procesadas polo Tribunal Salia Labao. Bueno, hai varios casos de mulleres. No seguinte panel vemos tamén como houve mulleres detidas, sabedes, por a reorganización do nacionalismo. A última presa galega considerada Marisa Vázquez Barquero, que cae cando se produce o asasinato de Reboiras, que sabedes que tamén leva a súa compañeira a Elvira a un exilio onde xa estaba a nosa Margarita Ledo por participar nunha manifestación do 25 de xullo, xa tivera que oller camino ao exilio. Bueno, aí vemos a caras conocidas, a Saleta Goi, esa frase que di Moncho Hermida, non? Cando a primeira persoa nova fornada pon un pé no nacionalismo, xa estaba Saleta agardando, non? Unha pioneira do nacionalismo, e tamén, bueno, pois Mario Seque Izán. E o último, quería parar nada, un minutiño só, porque me parece que é un pouco como pechar o círculo, non? Vemos como nos tiña aquí, deixame, porque quería rematar lendoos unha última frase que recollemos ali, que me parece que o conta moi ben, porque neste último panel, que é un pouco eso, pechar o círculo, vemos como as mulleres se siguen loitando após da última derrota, non? E a vemos aí, por exemplo, nos anos 50 coas cotas agrarias, no Solpor dos 50 xa contra Ence, por exemplo, nos 60 contra as dragas, nos 70 contra as visións térmicas de Fenosa, non? E cando os homes xa estaban facendo, consideraban que os deberes estaban feitos, que a transición estaba rematada, como tamén contou Daniela, as mulleres seguían loitando porque había máis de 300, despois da amnistía do 78, máis de 300 mulleres seguiron presas en cárceres de todo o Estado por adúlteras, por prostitución ou por abortar. Así que quería rematar a miña exposición, e perdoade que me pasei un pouco, cunha frase que dergollemos aí, no último, que é: imposible nomealas a todas, pero mulleres como María Seque Izán, Carme Blancos, Narina Santos ou Encarna Otero abren no último terzo do século XX camiños de igualdade polos que compre seguir avanzando, aínda que a historia nos ten ensinado que os logros das mulleres sempre teñen custos. Moitas grazas.